Ola, moi boas, amigas, amigos. Este é o pabillón Esperanza Lag de Elxe, o lugar onde o Mecalia Atlético Guardés, un equipo galego, busca o acceso ás semifinais da EHF European Cup. Agárdase un encontro tremendamente difícil, tremendamente igualado. Diante está o Ático Elxe, un equipo que tan só cedeu un gol de renda no partido disputado a pasada fin de semana na Sangriña, un encontro que tamén puderon ver na galega.gal, en o que o conxunto miñoto chegou a ter 7 tantos de vantaxe, pero a reacción postreira contra o final do equipo que adestra Joaquín Rocamora deulle esa mínima desvantaxe. Por lo tanto, todo está aberto, imos vivir un partido tremendamente interesante en cuestión de minutos aquí na web da Galega, con esa tentativa do Atlético Guardés de avanzar unha rolda máis, de estar nas semifinais dunha competición na que se foi capaz de disputar hai anos unha final. Por a súa parte, o Elxe hai 2 temporadas conseguiu o título desta EHF European Cup. Por lo tanto, falamos dos equipos importantes tanto na Liga Española como na competición europea. O Atlético Guardés, que afronta prácticamente ao completo este encontro, tan só coa baixa de Elena Martínez, que quedou na guarda por mor dunha lesión de xemelgo. Vai ter que facer fronte a unha rotación ampla, un equipo que manexa pois moitas mulleres, unha rotación ampla, un conxunto que se caracteriza pola súa forte defensa, o mesmo que o Guardés. Así o demostran pois os marcadores bastante baixos nos encontros que disputaron nas últimas semanas. Hai que ter en conta que é a terceira vez que se enfrontan estes dous equipos na Liga. Un 16-12, o ben 16-12 favorable ao conxunto do Elxe. A pasada semana pois tampouco houve demasiados goles, 21-20 foi o resultado favorable ao equipo que adestra Ana Seabra. Moito ollo con, varias chaves, a portería importante, coa presencia de 2 gardametas pois tremendamente interesantes, a Amandine Bálsica, francesa, no conxunto do Atlético Guardés, a internacional española Nicole Morales no Elxe. Tamén a presenza de Carmen Figueiredo, a internacional lusa, xogadora moi nova con futuro esplendoroso e que foi letal na segunda parte con 6 goles anotados. Fixo moito dano o equipo galego. Por parte do Guardés, lembramos que Cecilia Cacheda, o seu faro, o seu guía, estivo mancada durante varias semanas. Reapareceu no encontro de ida, realizou un partido tremendamente completo, sendo unha das máximas realizadoras do equipo galego con cinco goles. Así que, poden ser algunha das chaves. Tamén os lanzamentos de penalti. A pasada semana errou 3 lanzamentos desde os 7 metros o conxunto galego, algo que pois seguramente acusou no desenlace do partido, e sobre todo pois como manexar eses momentos importantes. Faltando 8 minutos, estaba 5 arriba o Guardés, en eses últimos 5 minutos pois viu como prácticamente se esvaecía toda a súa renda. Xa as protagonistas sobre a pista, piques de comezar o partido, os árbitros encargados de dirixir o encontro, os polacos Filip Faner e Lukas Kubis. Aí está, primeiro balón en xogo, primeiro ataque favorable ao equipo local. Aí está con ese protocolario pois saúdo, intercambio aí de balóns, e agora pois en cuestión de nada vanse desatar xa as hostilidades, buscando ese primeiro balón o conxunto local. Aí está o lanzamento desviado, hai falta, golpe franco favorable ao conxunto local. Aí está xogando de novo o Elxe, balón ao extremo, aí boa defensa por parte do Atlético Guardés, e volve a cometer unha vez máis falta aí nesa boa acción defensiva por parte de Hoffman, da eslovena,
que cometeu esa infracción. E o lanzamento que buscaba Figueiredo, balón ao pivote. Hai falta de novo, cartón amarelo, o primeiro do partido aí para Palomo, para María Palomo nesa acción defensiva da pivote do Mecalia Atlético Guardés. Primeiro ataque longo por parte do conxunto do Elxe. Que as características do partido por este primeiro ataque pois non van diferir demasiado do que veo sucedendo nos anteriores enfrontamentos. Ollo esa fenda que atopou o Elxe no centro da defensa do Mecalia Atlético Guardés. En consecuencia, esa que conseguiu de novo parar a acción en falta o equipo galego. Al final, a perda de balón, boa xogada defensiva, a primeira do partido, favorable o Atlético Guardés. Buscando agora ataque, o primeiro gol do partido. O ambiente no pabillón de Elxe. Aí a falta na acción defensiva, o primeiro cartón amarelo que é para esa xogada defensiva para galega Solla, a pivote de Elxe. Aí está Hauptmann deixando ese balón para Capitá. Mala conducción agora por parte do Mecalia Atlético Guardés. Se vai recuperar xa o conxunto local. Aí está esa irrupción, balón ao extremo e chega o primeiro gol anotado por Paula Aculló, a xogadora internacional do Elxe, que coloca o 1-0 neste minuto 3, consumidos xa 3 minutos. Por fin chegou o primeiro gol, levou a asinatura do equipo visitante. Aí está Hauptmann tentando superar a Ramírez, que comete Patricia Méndez, perdón, que comete a falta. Cando Cecilia Cacheda, aí está Cecilia buscando ben ese balón no extremo e chega o empate. Fantástica a xogada, María Sancha é a que marca a capitá deste Club Balonmán Atlético Guardés, colocando de novo a igualdade no taboleiro de marcas. Falta en ataque agora. Boa acción defensiva de novo por parte do equipo galego. Un Atlético Guardés que é cuarto clasificado na Liga Iberdrola con 31 puntos, 3 derrotas, iso sí, apañada nos últimos 4 partidos. Vai mellor que o Elxe, que é sétimo con 7 puntos menos. Iso sí, o cadro ilicitano gañou 3 dos últimos 4 partidos, así que son trayectorias diferentes as que están vivindo neste último mes de competición. Esta Cecilia Cacheda que ven con Hauptmann, recibiu a falta Blanca Hauptmann. Cecilia Cacheda de novo, Hauptmann tentando chegar á liña de 6 metros, outra vez máis infracción. Vai ser agora lanzamento de 7 metros favorable o equipo galego. María Sancha polo primeiro, dentro. O segundo gol para ela. O primeiro penalti anotado polo Atlético Guardés. Dicíamos 3 de 6 no encontro de ida, 3 de 3 fixo o conxunto ilicitano. Moito ollo esta dorsal 81 a lateral. Aí está recibindo a portuguesa, fixo moitísimo dano no segundo tempo. Mala entrega agora, aí erro na circulación por parte do Elxe. Recupera de novo cadro galego. Xogando Cecilia, aí está Cacheda, fantástico lanzamento aí
a base do poste, entrou finalmente na portería do conxunto visitante, do conxunto local, perdón, 1-3. Parcial aberto de 0-3, favorable ao equipo de Ana Seabra. O lanzamento non atopa portería. Aplausos desde o banco do conxunto miñoto. Vai organizar un ataque con tranquilidade. Sancha. Cacheda que se vai agora ao lateral. Hauptmann é a que ocupa a posición no eixo do ataque, ter moito ollo aí con eses pases, sobre todo coa defensa avanzada que fixo en algúns momentos do encontro de ida o equipo de Joaquín Rocamora, que provocou un colapso bastante importante no ataque. E ven ese pase a posición de pivote, vai ser de novo 7 metros, que ben gañou a partida aí María Palomo, recibiu a falta. E segundo penalti favorable ao Atlético Guardés. Agora non atinou María Sancha. A parada da gardameta de Nicole Morales, que estivo nun 34% de paradas no partido da Sangriña. Balsing que andivo por un 30%. Dúas excelentes porteiras. Mago a oportunidade se esvaeceu para colocar o 1-4. Toca defender agora. Está facendo ben o Mecalia Atlético Guardés. Ese pase que o piques de interceptar. Chega a posición do extremo. ¡Que paradón! Paradón de Amandine Balsic. Extraordinaria a gardameta francesa. Tivo tempo para armar o lanzamento desde o extremo. E a intervención da porteira do Guardés foi absolutamente espectacular. Esa entrega e con problemas para atacar de novo o conxunto galego. Hauptmann con Sancha e Cecilia Cacheda organizando ese ataque. Cecilia Cacheda chega a posición de lanzamento. Que mago ese disparo foise ao poste. Vai ser de novo 7 metros. Está moi incisivo o conxunto galego. Está provocando eses penaltis. Con este último non está de acordo Joaquín Rocamora, que vai ser adestrador da selección española. Lorena Tellez, e a que vai buscar o cuarto gol. Aí o lanzamento de Lorena. Segundo penalti estragado. Odito, 1-3. Aí va no encontro da primeira volta. Agardemos que non nos sexa neste. É destacable que xa tivese 3 oportunidades de 7 metros nos poucos minutos que levamos gastados de partido. Agora vai tocar a Elxe. É claro tamén esa infracción, esa mala defensa por parte do Mecalia Atlético Guardés. Vai gozar do lanzamento de penalti o conxunto local. Aí está. Foise fora, tocou de novo Balsing, o penalti que tentaba transformar Vanessa Rubio. E bueno, pois alternando erros os dous equipos, vanse gastando minutos desta primeira metade. Tan só un gol apañado por parte do conxunto galego. A ver se pode aproveitar estes problemas que está a ter o Elxe para incrementar a súa renda. Sería importantísimo. A falta agora clara sobre María Sancha. Está Valentina jugando en ataque e a entrega foi agora mala, pero compensou de novo con ese erro tamén o Elxe. O erro anterior de Yasmín Mendoza, pois ela mesma foi capaz de recuperar.
o traballo aí da xogadora paraguaya. Seguimos instalados nese 1-3 exiguo no tabuleiro de marcas. Aí o xiro de Cecilia Cacheda. Parada de novo en falta. Kaufman, María Sancha. Olha esa entrega. Kaufman que a ver se pode xogar desde o chan. Será o individuo que vai favorecer de novo o equipo galego. Vai ter que ter cuidado aí co pasivo. Que ven esa acción. Aí nos 7 metros. A reviravolta excelente de María Palomo para conseguir o 1-4. 3 arriba. Atlético Guardés. Polo de agora está maniatando o seu rival. Parcial aberto de 0-4. Favorable o equipo de Ana Seabra. Ollo agora ese pase. A posición era moi boa, clara. E non tivo problemas para anotar o segundo gol. Agora mesmo o conxunto do Elxe. Minutos gastados, 2-4, 2 arriba. O equipo galego. Noelia Solla foi a autora dese gol. A xogadora pontevedresa xa anunciou ela e o seu club oficialmente que non vai continuar o ano pasado. Logo de 3 temporadas no Elxe, vai cambiar de aires. Ollo esa perda de balón. Recupera o conxunto local. Dando tranquilizar un chisco ataque. Medio gastado de partido. Ahí está Figueiredo. Y ese pequeño empurrón, ese pequeño desplazamiento. Nuevo Figueiredo. Hay acción individual repleta de calidad de Jimena Laguna para colocar o 3-4. Bonito gol de Laguna, unha xogadora que anotou 4 tantos. Secundou aí a Figueiredo 6, Laguna 4. Foron as máximas realizadoras do conxunto ilicitano no partido disputado na Sangriña. Por parte do equipo galego, Cacheda e Sancha lograron 5 goles cada unha. 3-4. Kaufman con María Sancha, deixa para Cecilia Cacheda, ven abrindo cara ao extremo, pero aí non ten posibilidade de buscar o lanzamento. Segue atacando o conxunto galego. Aí está a acción individual de Kaufman e conseguiu sacar de novo o lanzamento desde os 7 metros. Deberá insistir María Sancha. Ahí está, ahora sí. 2 de 4 desde ese 7 metros. 3-5. 2 arriba de novo o Atlético Guardés. Cuando Figueiredo con Laguna, Figueiredo buscaba o lanzamento. Cartón amarelo, a exclusión polo empurrón. Vai xogar en inferioridade numérica os seguintes 2 minutos. Exclusión de María Palomo. A ver como se manexa o equipo galego nesa inferioridade. Aí a piques de recuperar, que Magua pisou esa liña, pero traballou ben aí nesa recuperación, nese intento de recuperación Ania Ramos. A
dos extremos deste conxunto galego. Figueiredo buscaba o pase, o lanzamento, vai a ver 7 metros. É que os árbitros do partido de ida deixaban xogar moito máis. Aquí pois xa temos moitos penaltis. Agora si anotado polo conxunto local. Vanessa Rubio, que rara anteriormente acaba de converter o cuarto para o Balonmán Elxe. 4-5, segue por diante o equipo galego. Superado o Ecuador da primeira metade, 16 minutos. Atacando coa portería baleira para equilibrar o número de xogadoras de campo. O Guardés asumindo ese risco, moito ollo coa circulación. María Sancha con Cacheda de novo, ameaza aí de pasivo. Hauptmann vai secar adentro, buscaba a posición no pivot. A falta clara que recibiu a xogadora do Guardés. Hauptmann de novo e rodeada por dúas rivais. Golpe franco unha vez máis. Cacheda buscaba o lanzamento por abaixo aí. Lanzamento de cadeira a central do Guardés. Rexeitou na defensa. Xogo parado agora mesmo con este momento de impás na primeira metade. 4-5. A recuperación foi de Patricia Méndez. E imos ver que pode facer agora en tarefa defensiva o conxunto galego. Recuperada esa igualdade numérica. Figueiredo, lanzamento. Golpeou nunha defensora, por lo tanto sacará desde o recanto. Automatic Go Elxe. Ben a recuperación de Ania Ramos, fantástica, metendo aí a man, mans rápidas, hábiles por parte da extremo do conxunto galego. Evitou a posibilidade de empate. O Guardés buscando ampliar a renda agora mesmo. Coa circulación tranquila entre as xogadoras da liña exterior. Dando a gastar aí uns segundiños Cacheda con Lorena Tellez. Dando a armar o lanzamento. Recibe a falta. De novo Cecilia. Se pase que buscaba a posición de pivot. Aí rodeada por dúas xogadoras. Ramos, que se deixará o extremo para colocarse como pivot. Agora unha vez máis falta. Lorena Tellez, Cecilia Cacheda monopolizando este longo ataque por parte do conxunto miñoto. Da Lorena, lanzamento, que golazo acaba de marcar Lorena Tellez, espectacular. O primeiro para a xogadora cubana no partido. 4-6. Aí atacando o Elxe. Calma Figueiredo. Ese pasivo a xogadoras do equipo galego. Claro que é un ataque aí tremendamente longo. Pero deixaron seguir os árbitros polacos. Advertencia agora para as xogadoras do equipo da Guarda. Figueiredo moi pendente de la África Sempere. A falta en ataque, a recuperación de novo por parte do
do Mecalia Atlético Guardés, que está realizando un encontro maravilloso en defensa, provocando múltiples erros por parte do conxunto rival. Xa estamos pois nos últimos 10 minutos desta primeira metade. Cacheda chega a línea de 6 metros, tentaba sacar o lanzamento, agarrada aí por Patricia Méndez. Falta da lateral do Elxe. Novo Cacheda debe recibir a la linense. Está Cacheda, lanzamento, agora boa parada, intenta sacar rápido Nicole. Acción extraordinaria agora do Elxe, o mérito da gardameta de Nicole Morales coa parada e coa apertura extraordinaria para a carreira de Lisa Opedal. Primeiro gol da internacional española Lisa Opedal, colocando 5-6. Falta ser 2 minutos. 7 metros, favorable ao conxunto do Guardés. 2 minutos de superioridade, polo tanto. Cambio na portería do Elxe. Pista Bernabé. Lanzamento, a parada, o penalti que buscaba Rosane Serrano, non atinou co seu lanzamento, polo tanto mantense o 5-6, un arriba o Atlético Guardés, agora en superioridade. Portería baleira, atacando con igualdade de xogadoras de pista o conxunto ilicitano, de buscar un ataque longo para gastar o máximo tempo posible desta inferioridade. Figueiredo cando ese balón cara ao extremo, bueno, 7 metros. Eso incluso falta en ataque, pero os árbitros interpretan falta en defensa interior do conxunto galego. Por tanto, a posibilidade de empate, aí chega ese empate, o segundo penalti anotado, 2 de 3 para Vanessa Rubio. Moito tempo despois, moitos minutos despois, chega a igualdade no taboleiro de marcas. Lembren que segue valendo aínda o tanto do Atlético Guardés, esa vitoria pola mínima conseguida a pasada fin de semana na Sangriña. Moito que bogar aínda neste partido para ambos os dous equipos. O ven todo, absolutamente todo por decidir. Cecilia Cacheda, o pase interior, posición de pivote. De novo 7 metros e de novo 2 minutos. Agora para Lisa Opedal. Esa falta dura sobre María Palomo. Novo cambio na portería, saiulle ben. Entrada de Urbane Bernabé. Agora se consegue anotar, non o fai, foiselle arriba a María Sancha. Ese lanzamento desde os 7 metros. A porcentaxe pues comeza a baixar de xeito perigoso. 2 de 6 logo dese erro de María Sancha. Seguimos co empate a 6, 7 minutos para chegar ao tempo de lecer. Defensa agresiva por parte do conxunto
galego, tentando pois facer valer esa superioridade numérica, dificultando o ataque do Elxe. Da Figueiredo recibe a falta cando armaba ese brazo de disparo. E, bueno, tremendamente estrictos os árbitros, xa o víamos cos 7 metros, tamén cos 2 minutos. Unha nova exclusión agora no conxunto galego. Vaise precisamente esa muller que acaba de errar o penalti, María Sancha. Tanto igualdade agora mesmo co Elxe en disposición de colocarse con vantaxe no tabuleiro de marcas deste partido. Boa defensa aí, falta sobre Figueiredo. Nova portuguesa buscando lanzamentos, 7 metros, unha vez máis, defensa dentro da área. Creo que non hai discusión, e de novo desde o punto de penalti terá a oportunidade de tomar a dianteira. Moito tempo, como decíamos, moito tempo despois o conxunto ilicitano. Troco tamén na portería, Sabina Mínguez por parte do conxunto galego. Aí está o lanzamento, volve a atinar Vanessa Rubio. 3 de 4 para Balonmán Elxe desde a liña eliminatoria empatada. 7 Elxe, 6 Atlético Guardés. Cando Cecilia Cacheda, ven esa apertura cara ao extremo, fantástica a definición aí da extremo do conxunto do Atlético Guardés. Unha definición perfecta a que acaba de facer a xogadora galega Carmen Castro. Fantástica Cecilia Cacheda co pase, Carmen Castro buscando o primeiro pau. Volve empate a 7, de novo balón ao extremo, e agora pois chegan os goles desde esa posición. O oitavo para o Elxe. Un partido no que costa tanto anotar, pois é prácticamente pois unha novidade que cheguen tantos goles. Clara Gascó é a xogadora que conseguiu o tanto do Elxe. 8-7, novo eliminatoria empatada. Cuando Cecilia Cacheda, ese impacto na cara, fantástica aí Kaufmann, a eslovena, estreando a súa conta goleadora, empatando de novo partido 8. Momentos interesantes de intercambio de golpes por parte de ambos os dos conxuntos. O bo gol de Blasca Hauptmann. Figueiredo. Vale, o pase, o árbitro indica de novo 2 minutos para a autora dese gol de Hauptmann. Está claro que a xestión das inferioridades, mesmo que o acerto desde os 7 metros, pois poden ser aspectos chaves polo que estamos vendo no día de hoxe, nesta tarde de balonmán, partido de volta dos cuartos de final da EHF European Cup. Máxima igualdade entre ambos os dos conxuntos. Aí está, que paradón, mágoa que o balón lle foi a rival e conseguiu anotar o gol. De que a acción Gascó definiu ben, de que hai lanzamento, non vale o gol, el lanzamento de penalti, un máis para Elxe. O poste agora, de novo rexeitamento de Gascó. Bueno, pois dúas accións de mala sorte ou de certa falta de concentración, pero Gascó acaba de conseguir facerse con ese balón logo de golpear contra o poste. Entrou finalmente na portería de Amandine Balsic, que non puido facer lóxicamente nada máis. 2 goles consecutivos de
declara Gascó. E vemos a Ana Seabra, creo que chamando un poquinho a concentración, a intensidade nas súas xogadoras, tamén sacando esa pizarra para organizar un pouco estes últimos ataques do primeiro tempo. Lembramos un primeiro tempo no que o Atlético Guardés chegou a ter unha vantaxe de 3 goles, reaccionou o Elxe e agora mesmo a eliminatoria está empatada. Un dato que podemos xa apuntar é que non valen de nada os goles marcados en pista contraria, é dicir que se o Elxe gaña por un gol de diferenza, polo resultado polo que perdeu na Sangriña, iríamonos directamente aos lanzamentos de penalti. Así que non ten nada que ver se hai un 23-22 ou un 25-24. Absolutamente o mesmo. Bueno, pois vai xogar de novo o equipo galego logo dese tempo morto solicitado por Ana Seabra, que xa concluiu en ataque Mecalia Atlético Guardés. María Sancha, aí recibindo María Sancha, falta sobre a xogadora palentina. Cecilia, ven a apertura cara ao extremo, hai pouco oco aí, non pasou nada. Por lo tanto, recuperará o Elxe, que ten a oportunidade de colocarse por primeira vez por diante na eliminatoria. Se pode chegar unha boa defensa do conxunto galego. Pode ser lanzamento errado por Rosane Serrano. Carga o equipo local. El balón desde o extremo, excepcional a definición aí por parte de Patricia Méndez. 18, o que dicíamos, por primeira vez por diante na eliminatoria. Non hai que poñerse nervioso, ni moito menos. Algo que podía pasar, hai que xestionar estes momentos. Lisa Opedal, foi a autora do gol a dorsal número 6, segundo gol para ela no que vai de partido. Se pode buscar ese noveno gol Atlético Guardés. Aí houve unha falta evidente. De repente os árbitros que estaban pitando todo en dous ataques pois cambiaron o seu criterio. Desespérase no banco Ana Seabra, creo que con razón, xa que había unha falta bastante clara que obviaron os dous árbitros polacos. O dito, sobre todo, pois mudando de xeito importante pois ese criterio que estaban amosando durante todos os minutos que levamos de partido. Bueno, pois tempo morto na pista, solicitado agora polo adestrador do Elxe, xa neste último minuto do primeiro tempo. Logo do balón perdido por parte de Lorena Tellez. Vamos ver se pode chegar a unha boa defensa. Sería importantísimo non ceder máis diferenza de goles neste mal epílogo do primeiro tempo. Está defendendo o cadro galego, a piques de perder aí. Recibiu a falta Zaida Benítez, estivo a piques de perder a lateral do Elche. Vai
reformar xa esa barreira. En segundos para buscar outra cousa. Vai ser Jimena Laguna a que vai buscar o lanzamento diante desa barreira do Atlético Guardés. Aí está, vaise por riba da portería de Balsing. Polo tanto, conclúe deste xeito a primeira metade. Balance pois agridoce pro Atlético Guardés, que foi superior durante moitos minutos. Chegou a ter un +3 e foise co peor resultado de toda esta primeira metade. 18, 2 abaixo, 1 abaixo na eliminatoria. Queda todo, absolutamente todo por decidir. Verémolo nos próximos 30 minutos deste encontro valedeiro para as semifinais da European Cup. Por agora, 18, gaña Elxe. Todo preparado para que comece a segunda metade no pabillón Esperanza Lag de Elxe. Quedan 30 minutos para coñecer que equipo se clasifica para as semifinais da EHF European Cup. 18 é a desvantaxe do Atlético Guardés. Polo de agora, un abaixo na eliminatoria, buscando o primeiro ataque xa deste segundo tempo, con Cecilia Cacheda os mandos da operación. Aí está xogando con María, perdón, de novo Cecilia buscaba ese pase interior. Falta en ataque logo desa acción na que se apoyaba en María Sancha, pero foi finalmente falta da pívot do conxunto galego. Agora repítese a infracción, pero neste caso por parte do Elxe. Por lo tanto, primeiros ataques, primeiros segundos improductivos por parte de cada seu equipo. María Palomo, o erro cometido anteriormente no conxunto galego, e agora pois acaba de suceder o mesmo por parte de Clara Gascó. Aí está xogando o Atlético Guardés. María Sancha moi lonxe da portería. O equipo de Ana Seabra. María Sancha vaise para dentro con rapidez e consegue o gol. O cuarto para ela no que vai de partido. 19, 1 arriba Elxe, que busca rápidamente a ofensiva. Aí está Figueiredo, xirándose Figueiredo, pero houve infracción no ataque por parte do Elxe. Por tanto, segundo ataque consecutivo do Elxe, no que non consegue ni sequera tirar a porta. Buscando empate o Guardés. Kaufman exercendo como central agora mesmo. Palomo a pivote, apoiando na circulación Cecilia Cacheda agora como central. Esa mala circulación, houve falta no inicio da diagonal que buscaba Ania Ramos, que recibiu a infracción. Cecilia Cacheda, o pase interior de Cacheda, está clara aí sobre María Palomo. Ese pase de tiraliñas, de cirurxía que buscaba Cecilia Cacheda. Cecilia caeu Palomo. Nova acción parada, 2 minutos. A explosión de Paola Bernabé. Estaba de acordo coa indicación dos árbitros. Comeza a xiña o baile dos 2 minutos neste segundo tempo. A carga de novo Mecalia Atlético Guardés, con Cacheda, Kaufman. Cacheda ten espazo por diante, que ven ese pase, apertura cara ao extremo, non puido definir aí nesa posición ventaxosa Yasmín Mendoza. Boa a parada de Nicole Morales. Importante que a garrameta non entre en vea de acertos. Tremendamente interesante que non viva un dos seus mellores partidos no día de hoxe. Aí está xogando de novo conxunto visitante. A falta agora, golpe franco, infracción recibida por
Zaira Benítez. A parada fantástica da gardameta do conxunto do Atlético Guardés. Comeza o partido, o segundo tempo tal e como fixo o primeiro, con boas sensacións por parte do conxunto da provincia de Pontevedra. O parcial é 0-1, está Cacheda chegando a 6 metros e provocando penalti. O golpe na cara. Central lalinense. Recibe aí as desculpas de Elisa Opendal, que se vai ao banco 2 minutos. A ver se podemos cantar acertos nos lanzamentos de penalti. Non vai valer, cometeu infracción no momento de buscar o lanzamento. Que mago aí, María Sancha, non vale ese lanzamento. Desde o punto de penalti vai contar como perda de balón por parte da lateral do Atlético Guardés, polo tanto mantense ese 10-9. Recupera unha das xogadoras excluídas, o Elxe. Da Figueiredo buscando ese balón cara ao extremo. Alvarado circulando con moitos problemas o cadro ilicitano e perdendo de novo o balón. Ainda a 0 o seu guarismo no segundo tempo. A mago é que pois tampouco hai que cantar demasiadas ledicias no Atlético Guardés, que tan só marcou un gol, buscando de novo o empate a 10. Aí está, moi bo pase, pero non puido definir aí na posición de pivote, entón non había de pivote, non había falta tampouco. O lanzamento foise fora de María Palomo. Bueno, pois a ver cal dos dous equipos é capaz de revertir antes esta voráxine de desacertos que estamos vivindo no inicio do segundo tempo. Eliminatoria empatada. Está xogando Elxe. Excelente a defensa do Guardés. Non está concedendo ningún só respiro o seu rival. Ahora sí, na circulación rápida, chegou o balón cara ao extremo e acaba de anotar Gascó, que está realizando un bo encontro, terceiro tanto para ela, colocando o 11-9. Hauptmann, lanzamento abaixo de Hauptmann, houve falta sobre a eslovena. De novo Guardés. Hauptmann ten espazo aí para buscar o gol. Que boa parada de novo de Nicole Morales. O lanzamento de Figueiredo, primeiro gol para ela. Ollo esta xogadora que dicíamos referente, non apareceu na primeira metade no partido de ida, despois fixo 6 goles, non apareceu na primeira metade no encontro que estamos a ver, acaba de marcar o primeiro. Máxima vantaxe para Elxe, 12-9. A ver como xestiona o Guardés este momento delicado. Falta agarrón aí a Cecilia Cacheda. 2-1 é o parcial nos 7 minutos que levamos deste
deste segundo tempo. Que bo pase de Cacheda, golazo aí, asistencia e definición perfecta por parte de María Palomo. 12-10. Novo Guardés a tiro de un na eliminatoria. De novo, aí está, poder con esa circulación lenta, pase niña por parte do conxunto local. Figueiredo, balón que volve a recibir a Portuguesa, que finta maravillosa de Figueiredo, segundo gol consecutivo. Acción brillantísima da internacional portuguesa. Finta verdaderamente fermosa para colocar un máis 3. Aí María Sancha, fantástico María Sancha, 2 minutos. Ademais na defensa para Galega, para Noelia Solla. Quinto gol de María Sancha, 13-11, de momento reaccionando ben o Atlético Guardés a tentativa do rival de marcar diferenzas, de fuxir no taboleiro de marcas. Resiliencia é unha das claves desta eliminatoria. Fixo Elche cando estaba 7 abaixo a estas alturas máis ou menos de partido, 5 abaixo faltando tan só 8 minutos, e conseguiu un bo resultado na Sangriña. Ten que facer o propio o Mecalia Atlético Guardés. Se afunde aí a defensa, balón ao extremo e golazo de novo de Clara Gascó, que está, o dito, realizando un encontro tremendamente interesante. Aí está Hoffman, ese balón non pode buscar a ofensiva polo extremo a paraguaya. Hoffman percutindo e forzando penalti. 7 metros de novo. Chegou tarde aí Figueiredo nesa defensa, porque unha posible falta en ataque, pero chega tarde claramente. Figueiredo, Cecilia Cacheda no lanzamento. Bueno, Malle saiu aí a la linense. Ese lanzamento desde os 7 metros, a parada de Nicole Morales. Mantense o 14-11 máis 3 para Elche, que ademais vai atacar. 2 de 8 nos lanzamentos de 7 metros para o Mecalia Atlético Guardés. 3 de 5 rival. Ademais, como se conta con deses 2 erros, pois rematou en gol, xa que o balón foi ao poste e recolleu o rexeitamento Gascó para marcar. Así que non sexa estatística, pois sí que podemos contalo como un acerto. Figueiredo recibindo a falta, van ser 7 metros agora favorables ao Elxe. Está aparecendo moito nesta segunda metade, freuna ben o Guardés na primeira, pero agora está marcando as diferenzas. Ollo o lanzamento de los 7 metros. ¡Ay! Intervención fantástica de Sabina Mínguez para evitar o máis 4, para evitar a máxima diferenza do Elxe. Importantísima esa parada desde os 7 metros. A ver a resposta de novo Nicole, extraordinaria gardameta internacional coa selección española, hispano-boliviana, detendo ese lanzamento desde o extremo. Creo que era de Ania Ramos, efectivamente, de Ania Ramos, que buscaba o 14-12. Erros que se están pagando, pero queda moitísimo tempo. Cabeza fría aínda, traballar ataque tras ataque. Agora toca facelo na defensa. Outra vez máis concede ese espazo o Guardés. Aparecía con enorme velocidade Jimena Laguna, e
conseguiu forzar o penalti. Semella que a propia Laguna, que errou o lanzamento anterior, vai tentar enmendalo. Agora sí, anotou Jimena Laguna, segundo gol para ela. Nada puido facer Sabina Mínguez para evitar o 15-11, o dito momento delicado de partido. 4 abaixo no encontro Atlético Guardés, 3 abaixo na eliminatoria. Para o partido, lógicamente Ana Seabra para organizar o seu equipo e buscar a posibilidade de reacción. O xesto de Ana Seabra dirixíndose ás súas xogadoras. A ter problemas en ataque neste último mes de competición, xa o evidenciou na Liga Iberdrola o Atlético Guardés, con marcadores baixos diante do propio Elxe, ese 16-12 do que falábamos antes contra Porriño no derbi galego, porque só marcou 18 goles, e 2 xornadas antes na casa fronte a Málaga, no que non chegou aos 20, quedouse con 19. Tan só na pista do Valladolid, na que conseguiu 28 goles, foi o único partido no que ofensivamente estivo a un nivel alto o Atlético Guardés. Bueno, pois xa partido en marcha, buscando a reacción o equipo de Ana Seabra. Aí está con Cecilia Cacheda, recibindo de novo a central Cacheda, e con certa fortuna ese lanzamento que golpeou na barreira envelenouse e entrou na portería defendida por Nicole Morales. Ben veu neste caso ese toque de sorte para o Atlético Guardés para desatascar ese ataque que estaba pois bastante errático nos últimos minutos. 5-4 é o parcial deste segundo tempo. Ben está movendo o balón Elxe. Agora o lanzamento contra o Longueiro, recolleu ben o rexeitamento aí África Sempere. Importantísimo estar atentas a eses rexeitamentos. Salvouse de novo o Atlético Guardés, cando colocarse a un na eliminatoria. Cacheda a ver se pode mover rápido, non o fixo agora o equipo galego. Aí recibía Ania Ramos, pedían falta en ataque desde o banco do equipo local. Agora percutindo, obtendo a falta ben María Sancha, incrementando a tensión lógicamente no partido. Hauman agora que ben moveu cara ao extremo. Extraordinario o gol que acaba de conseguir Ania Ramos. O primeiro para ela no que vai de partido, e métese de que xeito no encontro na eliminatoria de novo Atlético Guardés. 15-13, parcial aberto de 0-2. Prácticamente no ecuador desta segunda metade. Está xogando Figueiredo, como África Sempere está moi pendente dela, moi lonxe. Está Figueiredo, lanzamento, baixo, tremendo. Terceiro gol para ela, e a resposta non estaba atacándose en porteira o Elxe, e a resposta fantástica do Atlético Guardés para conseguir o 16-14. María Sancha é a xogadora que fixo este gol, o sexto para ela no que vai de partido, asumindo moitos lanzamentos e con acerto desigual, polo de agora sendo referencia ofensiva do equipo Miñoto. Balón de novo ao extremo, a intervención de Sabina Mínguez, e de novo portería Baleira, evitou o gol Nicole por milímetros evitou o gol Nicole Morales. Que mágoa. Unha guardameta, decíamos, extraordinaria, marcando as diferenzas en accións como a esta, que estivo a piques de chegar ao 15º do Atlético Guardés.
está Figueiredo buscando ese pase dentro, piques de interceptar a defensa do conxunto galego, ameaza de pasivo, falta clara, recibiu Ximena Laguna, diría 2 minutos. Agora sí, 2 minutos no inicio desa acción a que tentaba presionar o conxunto galego. Vaise a capitán, vaise María Sancha. Está a carga de novo Elxe. Laguna que recibe a falta, sigue atacando Laguna, buen tocar ao extremo, a ver se aí outra vez a parada. Que ben está, que bons minutos está ofrecendo Sabina Mínguez. Vaise agora cara ao banco, vai arriscar coa portería baleira, buscando equilibrar o número de xogadoras. Prácticamente un dos poucos erros, segundo consecutivo de Clara Gascó, o que acabamos de ver desde a posición do extremo. Está topando ben unha circulación rápida o Elxe as súas extremos, pero afortunadamente agora sen o acerto. Ollo a ese erro por parte do Atlético Guardés. Saiu xa a porteira, pero o equipo desequilibrado acaba de converter o gol, o 17-14. Logo do erro anterior de Cecilia Cacheda, colócase de novo con 3 de vantaxe o Elxe. O gol agora así de Clara Gascó, o quinto para ela no que vai de partido. Cacheda, 7 metros para Mecalia Atlético Guardés. Lanzamento Lorena Telle, dentro. O lanzamento 7 metros. Non errou a cubana, coloca o 17-15. Novo a tiro de un Atlético Guardés totalmente metido no partido, na eliminatoria. Encontro verdadeiramente igualado, apaixonante que estamos vivindo. De novo a parada excelente de Sabina Mínguez, factor desequilibrante nestes últimos minutos de partido. Atopou a resposta Ana Seabra no seu banco de suplentes. A titular Balsin, que está agora sendo perfectamente sustituída por Sabina Mínguez. Buscando empatar a eliminatoria o equipo galego. A ver se pode facelo xa neste ataque. Kaufman abrindo cara a banda, falta en ataque Clara. Se ven a defensora do Elxe, e a eslovena levou unha por diante antes de que pudese conectar coa súa extremo. Quedan aínda moitos minutos, 12 para o final do partido. Cada ataque xa comeza a valer ouro. Aí está Elxe, Figueiredo, parada por Kaufman, aí non houve entendemento, a extremo veuse cara atrás, e a súa compañeira lateral buscou esa apertura cara ao recanto, sen que non houvese ninguén aí. Bueno, pois nova oportunidade, logo do erro de Zaira Benítez. Kaufman, Cacheda, falta que recibiu Cecilia Cacheda. Kaufman de novo, Cacheda que ven ese pase dentro. Aí está a definición fantástica. Cando hai esa conexión é unha auténtica delicia ver xogar este Atlético Guardés. O pase de Cecilia Cacheda e o gol, o terceiro de María Palomo. Ten que parar o partido
Joaquín Rocamora, xa que agora mesmo a eliminatoria está empatada. Chegou a ter 4 goles de vantaxe no partido, 3 na eliminatoria o Elxe, e agora mesmo estamos con ese 17-16 a 10 minutos para a conclusión do partido. Un encontro tremendamente emocionante o que estamos vivindo aquí na Galega.gal, con esa posibilidade de que o Mecalia Atlético Guardés este en semifinais, nas semis do 19-26 de abril, na que se enfrontará o gañador da eliminatoria entre o Venlo dos Países Baixos e o Michalovce de Eslovaquia. Seguramente este último equipo que gañou en pista adversa por 23-31, é dicir, por 8 goles de diferenza, así que probablemente o conxunto eslovaco este nas semifinais. E buscando tamén algo que nunca conseguiu o Guardés nos dous encontros nos que tivo que xogarse o pase a seguinte eliminatoria en cancha adversa. Nos dous encontros os concluiu con derrota, un deles na final da temporada 22-23 diante do Antalya, do equipo turco, e outra vez unha temporada antes, na 21-22 diante do Málaga en semifinais. Aí está, xa partido en xogo, balón cara ao extremo, outra vez máis a parada de Sabina Mínguez. Bueno. Evitando o gol do Elxe. Vai atacar, porén, o equipo ilicitano. Figueiredo, aí de costas, a piques de perder, recibiu a falta. Falta clara sobre a internacional portuguesa. Solamente vai tentar asumir Galóns neste momento decisivo de partido. María Sancha moi atenta aí na presión. Ollo a piques de recuperar África Sempere, a ver se pode facer con ese balón. Sí, vai ser balón finalmente pro cadro galego. Bueno, buscando agora colocarse bastante tempo despois por diante na eliminatoria o Mecalia Atlético Guardés. Aí está Cacheda, con María Sancha. Cacheda de novo polo medio, aí con Kaufman, balón ao extremo. Que definición maravillosa a que acaba de facer Ania Ramos para colocar o empate a 17. Un arriba na eliminatoria o equipo de Ana Seabra, que logo do tempo morto que solicitou pois xa hai uns minutos 4 abaixo, virou radicalmente a decoración do partido. Está Jimena Laguna recibindo a falta de Kaufman. Balón de novo ao extremo, agora sí, pola curta conseguiu anotar o conxunto local para colocar o 18-17. Lisa Opendal foi a xogadora que co seu terceiro gol no partido. Cacheda con Kaufman, aí librouse por ben pouco o Guardés. Había perda de balón e quedaba Lisa Opendal soa contra gardameta do Guardés. Estaba Cacheda, a cuestión de pivote aí de María Palomo, xogando ben de costas, tentando sempre buscar esa posibilidade dos 7 metros. Neste caso non foi así. Golpe franco pero conxunto pontevedrés. 2 minutos agora para Patricia Méndez. Esta decisión do árbitro polaco. Cartón amarelo tamén para o árbitro. Chegase Joao Costa, o delegado arbitral, delegado da EHF, para calmar o adestrador do Elxe. Tenta levantar o seu público, xogar tamén ese factor ambiental. Está Cecilia Cacheda, ataque importantísimo
Mira Cacheda buscando no extremo. Ania Ramos, aí non tiña espazo para o lanzamento. Cacheda, a falta sobre Cecilia Cacheda. Golpe franco unha vez máis para o cadro galego. Para Kaufman, de novo Ania Ramos. A parada agora, buscou pola curta a Nicole Morales. A intervención prodixiosa da gardameta internacional. Que mágoa. Agora tempo para a defensa. Figueiredo con Laguna. Gírase Laguna. Falta favorable. Cadro local. Da Laguna, lanzamento abaixo. Que mala sorte aí. Estivo a piques de parar Sabina Mínguez. O balón caprichoso acabou dentro da portería do Atlético Guardés. Agora parcial de 2-0 para Athletic Go Elche, que volve a estar por diante na eliminatoria. Hai que marcar nesta xogada. Aí está Cecilia Cacheda para Kaufman. A parada de novo de Morales, aparecendo cando máis era necesario para o seu equipo. Nicole Morales, dúas paradas providenciais en accións ventaxosas para as atacantes do Atlético Guardés. E agora sí que hai que facer unha boa defensa. Queda tempo ainda suficiente, pero como dicíamos, cada ataque comeza a valer ouro e outro gol de renda para o Elche xa podría ser unha lousa importante para o cadro galego. Está Jimena, piques de cometer a infracción. Hai falta defensiva sobre Jimena Laguna. Unha vez máis falta. Está Jimena monopolizando moito a posesión do balón nestes instantes. Terceira falta consecutiva a que consegue sacar aí da chisteira central do conxunto ilicitano, que agora, pois, cando xa ameaza clara de pasivo, buscou o lanzamento, non atinou coa portería galega. Nova oportunidade para igualar a eliminatoria. A ver se chega a inspiración en ataque por parte do conxunto galego. Cecilia Cacheda. Se pase para África Sempere. Logo falta que recibiu anteriormente María Sánchez. Ollo que hai unha xogadora mancada, que Noelia Solla, a pontevedresa, que levou aí un golpe na acción anterior. Aí retírase mancada. Está nun 41% de paradas, Nicole Morales. Sabina Mínguez, nos poucos minutos que estivo tamén sobre a pista, un 33%. O 41% de Nicole Morales é absolutamente espectacular. Ollo o ataque. Aí está Cecilia Cacheda con Kaufman. Kaufman vai secar adentro. Agora sí, buscou ben ese recanto e consegue de novo igualar a eliminatoria. Segundo gol de Kaufman no que vai de partido. Momento importantísimos, 3 minutos tan só para a conclusión. 3 minutos xustiños, xa un pouco menos para o epílogo do partido. Aí buscaba encarar Zaira Benítez, recibiu a falta. Vamos xogando Zaira. Figueiredo con Zaira buscando extremo, mal pase de Zaira Benítez. Recuperará Atlético Guardés. Qué emoción a que estamos vivindo neste desenlace de eliminatoria, buscando a semifinal o representante galego.
Está Kaufmann con Cecilia Cacheda. O pase interior de Cacheda, 7 metros. Provocó uno perfectamente María Palomo. E vou dicir a estatística, xa que a veces cando se falla pois sucede o contrario. 3 de 9 é o que leva Atlético Guardés desde esa posición, desde a que está agora mesmo Lorena Téllez. Aí vai a cubana, Lorena Téllez dentro. Lorena Téllez empata o partido, un arriba na eliminatoria Atlético Guardés. Aí se parar o encontro, tempo morto solicitado por Joaquín Rocamora. Como varían as sensacións? Hai uns instantes parecía que Elxe cobraba unha pequena vantaxe, pero agora mesmo esta minimísima vantaxe é pro Atlético Guardés, que ten ademais ese marxe de seguridade dese gol. Sabe que se apaña un, pois o partido, o desenlace eliminatorio iríase a quenda de penaltis, tería aínda esa opción. Pero bueno, non hai que pensar niso, hai que pensar nunha boa defensa. E o xesto de ánimo das xogadoras do conxunto galego, tremendo partido que están facendo, pois obviamente con desacertos, con momentos de ataque, un chisco colapsado, pero sacando pues, proveito de outras virtudes, como está sendo o traballo defensivo, e sobre todo pois, a concentración nos momentos delicados. Foi capaz de reaccionar. Aí está Zaida, buscaba Zaida a ofensiva, golpe franco, conseguiu Zaida Benítez. Figueiredo, ollo que ten espazo para armar o lanzamento. Bueno, espectacular o lanzamento de Carmen Figueiredo. Bueno, elevouse pues prácticamente sen carreira, un chimpo absolutamente espectacular, e conseguiu o pinte 19 que iguala a eliminatoria, pero o balón é do cadro galego. Aí está xogando Kaufmann, buscando ese balón, no ollo rexeitamento, doble parada o que acaba de facer Nicole Morales. Rexeitou o primeiro lanzamento desde o extremo e o difícil que era o segundo, levantándose do chan, pois conseguiu tamén rexeitar o segundo. Bueno, pois xa último minuto de partido, buscando o Elxe o tanto que o clasifique para a seguinte eliminatoria. Hai que defender. Aí está Jimena Laguna, falta de Kaufmann. Parase o tempo. De novo Laguna buscando ese balón cara ao interior, tentando aí sacar eses 7 metros. Non interpretan así, lóxicamente, os árbitros. Bueno, todo xoga neste momento. Jimena Laguna tirando de veteranía. Ese pase que se vai fora. Por aí esvaecese a oportunidade ao conxunto local. Polo tanto, a última opción para evitar os lanzamentos de penalti vai ser pro Atlético Guardés. Que ben lleveu o equipo de Ana Seabra ese mal pase. Aí adornouse en exceso Jimena Laguna, que creo que tentou percutir demasiado nese último ataque, e por aí perdeu as súas opcións, abusou demasiado desa xogada individual. Pues non podemos ver o tempo, os segundos que quedan para
para o final deste partido van ser verdadeiramente poucos, seguro, para evitar eses lanzamentos desde o punto de penalti. Aí está ese ataque decisivo en xogo, un pase para semifinais. Aí ese balón cara ao extremo, ollo o lanzamento, gol, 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 gol. Acaba de anotar o lanzamento decisivo a Ledicia. A euforia das xogadoras do Atlético Guardés, conseguiuno Yasmín Mendoza, o gol que clasifica o conxunto pontevedrés para as semifinais da EHF European Cup. Absolutamente espectacular o desenlace, prácticamente no último segundo, prácticamente cando ia soar a bucina, chegou ese gol maravilloso, ese gol que será lembrado na Guarda. A Bofé que sí, chegou o balón cara a posición da paraguaya de Yasmín Mendoza, que non conseguira marcar ningún gol no que ia de partido, e estivo perfecta. Buscou ese ángulo axeitado para sorprender a unha gardameta que estaba absolutamente inaccesible, a Nicole Morales, que detivera en moitas ocasións os ataques do conxunto galego. Viamos a euforia, incredulidade incluso, xa que había moi poucos instantes, moi poucos segundos para decantar o partido. Vemos a Ledicia dos areiros que se atopan na zona esquerda das imaxes, os afeccionados do Mecalia Atlético Guardés, que se deron cita, a pesar da distancia, pois nun bo número neste recinto, neste pabillón Esperanza Lag, que Ledicia esa clasificación final nunha eliminatoria tinguida de igualdade durante os 120 minutos. Así o din os marcadores, 21-20 no encontro de ida, 20-20 no encontro de volta, é dicir, pois un 41-40 foi esa pírrica diferenza que lle deu finalmente a clasificación o equipo que adestra Ana Seabra, que o dito estará na seguinte eliminatoria 19 e 26 de abril, para enfrontarse con toda a probabilidade o Michalovce, o equipo esloveno. Aí temos pois solamente o premio pois amargo para a gardameta internacional española Nicole Morales, MVP do partido, con esas fantásticas paradas. A verdade que indiscutible ese premio, con ese 41% de acerto nos lanzamentos a porta por parte do Mecalia Atlético Guardés. Aí temos o saúdo deportivo por parte das xogadoras de Cadanseu conxunto. E, lóxicamente, a Ledicia, o tempo de festexar vai ser para este Atlético Guardés, que vai prolongar ese soño europeo. Vai ter a oportunidade pois de loitar polo título que se lle escapou hai unhas temporadas na final, e ver se é capaz de reeditar esa presenza na finalísima desta competición. Aí está esa imaxe, é a imaxe coa que queremos despedirnos. Imaxe fantástica, a dunhas xogadoras que deron pois unha auténtica lección de resiliencia ante a adversidade, diante dun marcador que foi desfavorable en moitos instantes. Chegaron a ir 4 para abaixo no partido, 3 abaixo na eliminatoria, tempo morto de Ana Seabra. A partir de aí, reacción fulminante, e a verdade é que nos últimos instantes pois puido ser para calquera dos equipos o pase ás semifinais. Afortunadamente podemos festexar que é para o conxunto galego. Dito, rematamos aquí esta retransmisión. Lembramos 20-20 empate, valeu polo tanto 21-20 da Sangriña. O Mecalia Atlético Guardés estará nas semifinais da EHF European Cup.